O aspecto principal desa folga foi ese ambiente que había solidario, porque non só paramos en solidariedade con Citroën, senón que os traballadores de Vigo e comarca nos viñan produtos de Ourense, de Lugo, en solidariedade con nós. Moitos compañeiros foron detidos e foron torturados. Hubo un caso de unha persona que foi, eu que tiña o aparato de propaganda, brutalmente torturado. Cando saiu da comisaría, ni a súa propia familia o reconocía. Isto en un tempo da clandestinidade, estuve en Ferrol, traballando en Astano, con documentación falsa, e aí empezou a miña andada. Nos tiñamos unha ilusión, que é unha ilusión fundada pola revolución dos cravos en Portugal, pero aquí non hubo ruptura, aquí hubo unha reforma donde o partido de Carrillo aceptou todo, polo que fora, aceptou todo canto dixo os mesmos falangistas que estaban días antes con Franco. Temos que coller a xente máis consciente do povo, pois organizarnos, porque se non vai a pasar o mesmo que pasou do 36, que se vai a volver a encher as conetas de xente, porque lle teñen moitas ganas a xente que somos de izquierdas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.